Alégrate, María, llena eres de gracia. O Señor es contigo. No temas, encontraste la gracia del Señor. Concebirás un hijo, traerálo al mundo, llamarásle Jesús. Él será llamado Hijo do Altísimo. O Señor darálle o trono de David, e o seu reino non terá fin. Pero, como pode ser? Non podo entendelo. Para Deus, nada é imposible. Estou preparada. Son a servidora do Señor. Fágase en min conforme a túa palabra. José, fillo de David, non temas recibir a túa muller María, porque o que dela vai nacer é obra do Espírito Santo. Dará a luz un fillo, porásle de nome Jesús, porque él salvará o seu povo dos pecados. José despertou do seu soño e fixo como o Señor lle mandara. Naqueles tempos, Augusto, o emperador romano, ordeou que se debía facer un censo para saber cantas persoas había no seu imperio. Faise saber, por orden do emperador, que todos os habitantes do imperio deben de ir á súa cidade de orixe para inscribirse no censo do imperio de Roma. José e María emprenderon unha longa viaxe dende Nazaret ata Belén, cidade de onde viña a familia de José. María, estás cansa? Un pouquiño. O camiño a Belén é demasiado longo.
A noite vais achegando e debemos buscar un lugar onde descansar. Mira ali, hai unha pousada. Preguntemos se hai lugar para nós. Boas noites. Hola, boas noites. Quería saber se hai un lugar para que poidamos pasar a noite. Vimos dunha viaxe moi longa e estamos moi cansos. Sinto yo ben, pero non me queda ningunha cama. Por culpa do censo, a cidade está chea de viaxeiros que buscan onde dormir. Pero a miña esposa está demasiado cansa e está a nacer o noso filho. Sinto, a pousada está chea, pero se queren, un pouco máis arriba poden dormir naquel portal. É tudo o que lhes podo ofrecer. Grazas, boa muller. María, imos cara aquel portal. Pasaremos ali a noite. José e María chegaron ao portal e foronse acomodando como puideron. Descansa, María. Tes frío? Un pouquiño. A noite está fría. Tapareiche con esta manta. Mentres estaban no portal, chegou a María o momento do parto. Dou a luz ao seu fillo primoxénito, envolveu-no en cueiros e deitou-no nun pesebre que había ali. Preto do portal, había uns pastores pasando a noite mentres coidaban os seus rebaños. Aquela noite, presentouselles un anso e asustáronse. Tranquilizádevos, non teñades medo. Traiovos unha boa nova que será para todo o mundo. Hoxe en Belén naceu o Salvador, que é o Mesías, o Señor. Podédelo recoñecer envolto en cueiros e deitado nun pesebre naquel portal. Imos todos a Belén. Sí, imos sen tardar.
Levamos os nosos mellores agasallos. Os pastores foron ata o portal e atoparon o neno tal e como lles dixo o anxo. Eu déixoche unha manta para que non pases frío. Eu déixoche leite para que non pases fame. Eu deixoche mel para que endulces a túa vida. Cando naceu Xesús, en Xudea reinaba Herodes. Dende Oriente achegáronse ata Xudea uns magos seguindo unha estrela luminosa que os guiaba. Mirade, a estrela parouse. Vayamos a preguntar a que castelo. A ver si sabe onde naceu o Mesías. Sí, vayamos. Os magos dirixíronse ao castelo de Herodes. Thank you.
Vimos desde Oriente, porque tivemos noticia de que naceu o Mesías dos Xudeus. Vimos a súa estrela e queremos adorálo. O certo é que non sei. Preguntarei aos meus sabios. Mirade onde ten que nacer o rei dos Xudeus, o Mesías. En Belén de Xudea. As escrituras din que o rei dos Xudeus nacerá en Belén. Ide e buscade onde naceu o neno. E despois, volvede por aquí. Avisádeme que eu tamén quero ir a adorar. Os reis magos despedíronse de Herodes e iniciaron o seu camiño cara a Belén para buscar o neno. Acordaron non volver a Xunterodes porque non lles gustou demasiado como lles falou. Os reis magos chegaron a Belén e atoparon o neno Deus no pesebre nun humilde portal rodeado de pastores. Os reis entregáronlle os regalos que traían dende os seus lonxanos países. Eu ofrézoche ouro pola túa condición de rei. Eu ofrézoche incenso pola túa condición de deus. Eu ofrézoche mirra polo que terás que sufrir pola humanidade. Thank you.
Queridas nenas e nenos, estamos encantados de novo de chegarmos aquí á beira do río Sallas, nesta noite na que as estrelas locen no ceo, pero o que máis brillan son as ilusións e grandes emocións que se aprecian a través dos ollos de tantos e tantos nenos que nos esperaron nas rúas e aquí dentro deste recinto. Os aquí séntese a calor da emoción, recende a dulzura da inocencia, escoítanse risos e aprecianse a felicidade e a esperanza que nos contasiades con tanta forza e intensidade. Nos chegamos aquí, como cada ano, ás terras de Sallas, onde descubrimos a grande fermosura dos vosos ríos. O Sallas, importante río que nace nas vosas terras, e cae ao mar formando unha das máis fermosas fervenzas de Europa. O río Abuín, o Marán, que forman verdes paraxes onde o home se pode sentir feliz, pode vivir en harmonía e en contacto coa natureza. Nas vosas terras consérvanse grandes tradicións, onde a cultura de máis de 20 séculos está presente aínda en restos como o tesouro de Cícere, a presenza de castros na vosa zona, os miliarios romanos, as lápidas funerarias ou a mellor peza que conservades no museo, un relieve que representa a natividade. E xunto con todas estas maravillas a vosa lingua, os vosos xeitos particulares de falar, coa vosa musicalidade, unha fala que hai que conservar e da que hai que presumir. Esta é a nosa petición para todos os nenos e nenas de Santa Comba, para todos os seus veciños e veciñas. Conservade o vos. Enorgullecedevos de serdes de Santa Comba, porque isto ten mérito. O voso ten valor. Santa Comba debedes valorala primeiro vos e de aí sair e mostrarla cara ao exterior, cara aos demais con orgullo e con satisfacción. E para rematar, dirixímonos a todos para agradecervos a vosa presenza aquí, a boa acollida para que nos recibides cada ano mostrando todo o mellor de vos e do vosso povo. Os pequenos e pequenas tranquilizalos, pois como cada ano faremos o maior dos esforzos por cumprir todos os seus desexos, tentando facer desta noite máis máxica do ano. Aclarar que se en algún caso non reciben todo o que pediron, que pensen que ás veces é necesario compartir con tantos e tantos nenos que nin siquiera poden pasar estas festas nas súas casas, senón que están en campos de refugiados, en centros de acollida, na rúa, e eles precisan máis que ninguén de ilusión, fantasía, esperanza dun mundo mellor. O mellor regalo sería un mundo xusto, e que atender a todas as necesidades, pero iso é responsabilidade de todos e cada un dos que estamos agora aquí, e de todos os que no mundo están tamén a gozar destes momentos. Ese debe ser o propósito de todos e cada un de nós, esforzarse e sacar o mellor de nós en busca dun mundo no que a felicidade sexa a lei que o goberne. Queridos veciños, estimados nenos e nenas, desexámosvos que a ilusión e a felicidade destes momentos contase a todas as persoas do mundo e que a paz e a felicidade sexa o mellor agasallo que nos poidamos deixar. Feliz 2016.